Bueno, hola, buenos días. Benvidos á segunda das charlas. Vou vos presentar a Sandra Villar, exalumna desta escola. Cursou no 2012 o ciclo superior de Artes Aplicadas á Escultura e no 2014 o taller de cerámica. Despois dun tempo, traballando coa ceramista Laura Delgado, no 2021 inaugura Rípula, o seu taller de cerámica. Será nese momento cando se atope fronte a unha serie de retos, tales como dar de alta o seu propio negocio, abordar os primeiros encargos. Hoxe, Sandra contará como lidiar cos imprevistos que poden surdir no día a día dun obradoiro de cerámica e como sair adiante sendo fiel o teu propio estilo. Sen máis, deixo-vos con ela e a súa charla O tecido dun oficio. Un aplauso. Vale, primeiro de todo, darvos as gracias a todos que estades aquí, gracias a Pablo Picasso por invitarme. E, bueno, vou contar un pouquiño, así un pouco medianamente rápido, o meu paso pola Pablo Picasso. Eu empecé estudiando escultura, non tiña bachillerato de artes, entonces todos os meus compañeros, ou a maioría, sí que o tiñan. Entonces aí sí que me sentín un pouco máis lenta, que eles iban moito máis avanzados, non? Entonces, vime un pouco abaixo, cousa que non hai que facer. Pero, bueno, co apoio dos compañeiros e todo, sempre te motiva, non? Ver a xente que se lle dá ben, entonces motívate a ti a seguir adiante. Entonces, despois deso, acabei a escultura, tampouco sabía moi ben como enfocarme, e con as compañeras metémonos no módulo de cerámica. E aí xa, para mí xa cambiou todo, polo menos. Tanto a dinámica das clases como o profesor Anxo. Aí como que empecé xa a desarrollar un poquinho máis o meu estilo, xa sabía como quería enfocarme, e a verdad que xa eu tiña claro que eu quería montar o meu taller. Non sabía como, pero a idea estaba aí. Entón, agora vou vos enseñar un poquinho... De escultura non teño nada, pero sí que teño de cerámica. Entón, enseño-vos un poquinho o que fixen. Cando empecé en cerámica, sigo un poquinho o tema da escultura. Gústame sempre moito o tema animais e así. Entón, enfoqueime máis en eso. Estes son uns caracoles de porcelana. E despois sí que xa me enfoquei máis, xa provei o torno e xa facía cosas máis utilitarias, non? Que supoñía que iba a ser máis o camiño que eu iba a elixir, máis tipo alfarería ou cousa utilitaria que máis escultura, non? Ahora, polo visto, non ten nada que ver o meu estilo co que vedes ahora nas fotos, pero, bueno, sempre nos pasa. Vale. O que me representa a min son como referentes que teño eu no meu traballo. Entonces, encantan os vestidos medievales. Eu tiña unha compañera que dicía que non entendía porque desde que os medievales non sabían dibuixar, pero era maravilloso, porque se inventan de todo. É como unha enciclopedia de animales que a maioría son inventados, entonces aí podes sacar moitísimo. E despois, aquí ten unha referencia, non sei se ve moi ben, non se ve nada. O sea, as fotos miñas son un pouco oscuras. Mellor, non? Bueno, vamos pasar ás siguientes, que igual son un pouco máis... Bueno, os animales tampouco é que estén como moi claros, non? Fagos así con unhas pinceladas rápidas que quedan aí medianamente representados. O que collín de escultura foi ahora aplicalo máis a obxecto utilitario, como xarróns ou máis en relieve que facer un propio así a escultura. E despois, por suposto, está a alfarería tradicional. Eu son cerquiña de buño, sempre me apuntaba todo o que había de buño. E, bueno, por algo son formas tradicionais, non? Son formas que, aínda que ahora as modifiques un pouco e as modernices, son formas básicas que sempre pasas por elas. O sea, están pensadas para que funcionen perfectamente. Entón, aquí tenes un exemplo. Isto xa sería todo con barro de buño. Isto que vos decía, xa mezclar un pouquiño o tema animal
con xarróns e cosas así máis utilitarias, que sean un pouco máis diferentes. Vale, tamén vos puxen aí uns pequenos bocetos, porque eu cando me poño, bueno, basicamente uso o torno ou modelado. Entón, para tornear tens que ter moi claro a forma que queres facer, entón sempre está ben dibuixar un pouquiño, ainda que ao final igual non sale así ou melloras a forma en torno, pero tens que ter unha idea clara, senón perdes un montón de horas. Son uns bocetos así rápidos, non teñen que ser tampouco moi claros ni nada, está todo manchado con barro, por suposto. E isto xa é outra como inspiración, tamén me gusta moito inspirarme como en semillas, en cousas naturales, en setas para facer platos ou así, porque a veces sí que resulta un pouco aburrido o tema, a min, de facer platos en sí. Non é o meu fuerte, entón eu teño que intentar escoller algo que me motive para iso. E outra clave no meu traballo son todo o que ten que ver relacionado co mundo do té. A mí encántame as infusións, sobre todo non só as teteras clásicas, senón teteras máis de China, como este Gaiwan, ou de Japón, son formas moi claras, que parecen moi básicas, pero teñen que estar moi ben planteadas para que sirva ben o té. Entón, eso é máis no que a mí me gustaría enfocarme no meu traballo. Aquí tendes outra tetera xa máis clásica. Sempre lle meto algunha cabeza de animal ou algo así, non podo evitar. Vale, ahora, eu despois de cerámica, eu estaba moi motivada, non? A montar o meu taller así, pero sentía, supoño que vos pasará a maioría, que non sabía nada. A pesar de todo que intentei aprender, intentei coller todo, fijarme en anxo todo o que pude, acabas o ciclo e quedaste así un pouco de... Non estou moi segura se de verdade vai funcionar, se de verdade sei. Entón, bueno, surxiu aí que sacaron unhas becas na Xunta para ser aprendiz. Entón, bueno, colleume a ceramista Laura Delgado, estuve 2 anos con ela aí traballando a tope. Entón, bueno, aí sí que, como ves o funcionamento de un taller real, pois como que te tranquiliza un pouco, non? Xa, non o ves tan lonxano a ti, igual que ter como referentes, como, por exemplo, cando eu estudiaba, tiña a Verónica Moar, sabes? Eso era o que te motivaba, non? Porque hai que motivarse, pero non hai que competir, diría. Todos nos axudamos, non hai que intentar ser mellor que a nadie, tens que ter o teu estilo, diferenciarte deso, e só centrarte neso. Entón, con Laura, a verdad, que traballei un montón. Ela fai máis vajilla utilitaria, entón aí era torno constante ou moldes. Entón, despois deso, como xa acabada a cerámica, xa sabía que eu quería montar o meu taller, veu a pandemia, e dixen, pois que mellor momento, a verdad. Agora que está todo así chungo, pois vamos a ver se hai alguna oportunidade. Entón, bueno, estuve buscando locales, pero, bueno, levoume moitísimo tempo, porque me tomei un pouco tamén con calma, tomei como un ano aí, para pensar ben, porque o meu pai estaba moi encima de que tiña que facer un proxecto, non? Para que isto saliera ben. Eu fixen o meu proxecto, a mí todo o proxecto non saliu, por suposto, pero tes aí unha guía, unha pequena guía, non? No que estar máis tranquila. Entón, así, buscando locales e así, encontrei este, que antes era un Cousas Coruña, está ali en Elviña, estaba totalmente destrozado, e eu tampouco que teña un presupuesto moi grande. Nas demás disciplinas non o sei, pero en cerámica tens que facer con un forno. E barato non é. Entón, todo o que eu aforrei traballando con Laura era para o forno e para o que pudera. Non me daba a min o presupuesto para poñerme a facer unha reforma nin contratar a ninguén. Entón, iso tamén está ben que sepades que con moito traballo e día e noite, bueno, pois podes máis ou menos facerlle un lavado de cara, non necesitas contratar a nadie. Entón, así estaba abaixo, todo destrozado, cheo de buratos, porque había estanterías por todos lados. E, bueno, coa axuda de todos, claro, pintámolo, todos os muebles o fixemos nós. Bueno, teño a sorte de que meu tío tamén é carpinteiro, entón as mesas de onde traballo, así, tamén as fixo el, pero o resto, estanterías e todo o que vedes aí, todo fixemos nós de cero. Iso está ben porque eu son un pouco maniática como o traballo, entón gusta meter como... pensar moi ben como quero o meu espacio, como quero as miñas ferramentas, e fago máis eu a mí mesma. Algúnas evidentemente compras porque a todo non abarcas, pero... está ben que pensedes que non necesitas tampouco ter todo para empezar.
podes ir pouquiño a pouco, ainda que ti creas que teñas todo, vas a ir avanzando, vas a ver que non tes todo, entonces que eso non te frene. Ti tes que concentrarte en traballar un montón, e despois as cousas saen solas. Entonces, mentras estuvamos reformando, ao mesmo tempo, como era un local tan grande, tuven que estar traballando e facendo toda a produción para encher eso, polo menos, porque non vas a abrir con algo vacío. Entonces, aí foi cando xa empecé a desarrollar máis o meu estilo, a base de estar aí todo o día en torno, porque, bueno, por exemplo, con Laura, hai que ceñirse, evidentemente, as súas formas e así, entonces estaba moi limitada, non? Porque é normal, estás facendo o traballo con ela. Entonces, despois dese parón dun ano, cando me puxen no torno, era como, xa non sei nada, hai que intentarlo outra vez, entonces, bueno, pouco a pouco, como dicía antes Giovanna, non? Ves os traballos do principio e como que os queres borrar da túa mente e que nadie vexe eso. Eso vai nos pasar a todos, pero eso está ben porque significa que vas evolucionando. Entonces, pouquiño a pouco, sabes? Todos os muebles, pois, son madeira reutilizada, todo o que encontres por aí, porque a madeira tamén está un pouco cara, hai que aproveitar todo. Outro punto en cuestión a ter en conta con local, tenes que plantearvos se de verdad queredes ter un local de cara ao público ou ter un taller no que estes ti só, e se te quere vir alguén, pois si podes concertar citas ou así, pero porque estar de cara ao público é un pouco difícil, tens que estar a todo. Ao ter tantos escaparates, tamén tens que facer ti os escaparates, porque non tens a nadie para contratar, tens que tirar de amigos, por suposto. Entón, tens que eres a que fai os escaparates, a que limpia os cristales, a que atende na tienda e a que tornea todo o día. E fai as cociñas e demais. Entón, cando pasa así, estás como no principio, que tens que facer un montón de papeleo, que vou ir agora a abarcar iso, que é un pouco aburrido. Pensas que non das a todo. Entón, agobias, tamén o que me pasou é que me agobiei tamén un montón, non daba, xa non sabía que quería tornear, hasta que te das conta que é normal, eres unha persona sola, é imposible que des a todo. Que eso tampouco te frene, tens que ir con calma, non o vas ter todo, pero ti tens que seguir facendo, tens que seguir traballando, sobre todo se és autónomo, non che queda outra que seguir traballando. Vale, aquí estamos montando o escaparate, este xa sería a tienda cando abrín, cos muebles e todo, estaba completamente vacía. Esta é unha escultura que fixera en cerámica e cambiei a ramiña aí. Vale. Antes de abarcar o tema dos encargos, vamos falar un pouco, sei que é moi aburrido, pero bueno, do papeleo que tens que facer xa non só como autónomo, senón para montar un local. Porque se podedes, contratade a unha asesoría ou algo que vos leve o papeleo, porque eso é un caos totalmente. Tens que ir a tantos sitios, cubrir tantos papeles que se non tiña nadie, alguén atrás dicéndome mañán tens que ir ao urbanismo a tal hora, non podía. Entonces, non é tan fácil como abrir a de alta de un autónomo, non. Tens que ir, primeiro, a urbanismo, que está aquí arriba en Orilla Mar, que eu non tiña nin idea, e tens que conseguir un papel que é unha vista previa para poder abrir, porque este é un local que está de cara ao público, e para iso necesitas facer uns planos. Entón, eu pensaba que tiña que contratar a un perito que me fixera uns planos profesionales, hasta que chamei e me dixeron o precio e dixen non podo abarcar isto, entón eu preguntei en urbanismo e polo visto podes debuxalos ti. Son uns planos como moi básicos, tens que debuxar o plano do local en sí e máis ou menos como están esas cousas ubicadas, non? Que é moi relativo porque ao final pasa o tempo e ti vas cambiando as cousas. Pero bueno, é como unha idea xeral que teñen eles. Entón, levas eso, cubres en urbanismo, por suposto, pagas, e despois deso tens que, depende como este o baixo, estaba sin agua, a luz tiña a mínima potencia, entón tens que ir á Imalsa, coa vista previa, para que che den alta a agua. Como está aberto ao público, tens que contratar un seguro de responsabilidade civil, porque imagínate que entra alguén, se escarta nas escaleiras, e despois ti tes que facer cargo deso. Entón, bueno, hai que proteger aos demais e a si mismo. Outra cousa que pagas, por suposto. E despois o básico do autónomo, facerte un certificado digital, tes que ir á Tesorería Xeneral, facer a firma digital e darte de alta nos apéndices que che correspondan, que non che sei dicir, eso fixo a asesoría, eu só fun ali, presentei, me firmei,
e todo ben. Vale. Igual un pouco rápida, non o sei. Despois de todo ese tema, pois... Eu tamén son un pouco tímida, supoño que estedes notando. Entonces, de estar tanto de cara ao público, como era esa novedade, xusto abrir nun sitio que prácticamente non había nada, estaba todo cerrado. Tiñas unha farmacia, cotisa ao lado e pouco máis. Entonces, ben, o típico a curiosear. Entonces, aí tens que aguantar de todo, hai xente maravillosa, hai xente que non entende, entonces tens que ser un pouco fuerte, se ti queres de verdade traballar neso, ti sigues adiante. Da igual que che digan que non che vais a ir ben ou que sea, porque eso non leva a ningún lado, parece que só queren destruirte, por así dicilo, pero bueno, hai xente que di cosas e tampouco as pensa. Entón, ti sigues aí e listo. E despois de abrir, sí que estaba así un pouco de... Agora que fago, non? Abrín. As redes sociales tampouco algo que sea moi fuerte. Entonces, claro, necesitas promocionarte, necesitas chegar á xente porque nadie te coñece. Se hai xente que xa se dedica a eso, evidentemente van a esas personas. Ti estás empezando, igual te ven así como moi igual noviña ou moi inocente, entonces como que te tantean un pouco, igual non se fían moito de que podas facer ben o traballo. O que me pasaba era que a xente entraba e pensaba que eu era a chica da tienda. Había alguén máis que facía as cousas. Entón, sempre me preguntaban, claro, en plan, isto ou o compras, ou iso pensaban, como desta ao peso, ou senón, en plan, onde estaba o dueño, ou quen era o que facía, entón, era como, resulta que son eu. Non me parece, pero... Entón, bueno, choca. E se és así tímida, pois, claro, intenta botarte un poquinho para atrás. Pero, bueno, hai que tirar para diante. Eu, a miña nai é autónoma de toda a vida, ten un taller de corte e confección, entón eu xa vivín que os primeiros anos sempre son pérdidas, telo que asumir, tens que intentar ter un fondiño, non? Por se non sale tan ben como pensabas. E o que tens que facer, eu concentreime en teño que traballar, e non paro de traballar, ainda que se me acumulen as cousas, eu teño que traballar. Porque se pares de traballar, perdes a motivación, non sabes que estás facendo realmente, e vai todo mal. Entón, concéntrate en facer un bo traballo, cada vez perfeccionar máis o traballo que faz, e estar contenta co traballo que faz. Porque iso tamén é importante, se ti estás contento co produto que ti faz, tamén xa tens esa tranquilidade, esa seguridade de que sí que sabes que te podes dedicar a eso e que che veña quen queira decir nada, que é igual, ti vas seguir. Vale, agora, como non me coñecía a nadie, eu, son moi mala promocionándome, pois necesitaba chegar, pois, ainda que fora os primeiros encargos, non? Entiendas que vendes algo, pero necesitas, se de verdad queres dedicarte máis ou enfocarte igual a restauración ou así, necesitas que se fagan encargos. Entón, eu non é o que máis me gusta, pero intentei facer un pouco como unha presentación, non? Entón, tuve o meu primeiro encargo e o que pasa é que non estás realmente preparado para lidiar co cliente. Entón, o primeiro fallo que eu creo que cometemos todos é apurarte ti mesmo nas datas. Sei que ao principio é moi difícil que ti calcules canto tempo che leva a facer, se hai algún imprevisto, se che salta o forno, cosas así que non te esperas, pero intentade dar un marxen co que vos sintades cómodos, porque todos pecamos de ao cliente apúrate, entón ti queres que sala adiante o encargo, e o que faz é matarte a traballar, toda apurada, sabes? En realidade foiches ti mesma. Se ti puxeras unha data e pos de verdade as cousas claras ao cliente, pois non queda outra. Se non se pode facer en menos, pois non se pode facer. A cerámica ten que ter un tempo de secado que ti non podes acelerar. Se o aceleras, despois raja e preguntaste por que rajou. Pois precisamente por iso. Entón, o primeiro de todo sempre, moi claro, as fechas. Tens que saber un poquinho o que quere, así, pero dadevos un margen para ir tranquilos. E outra cousa que a mí me molestaba era que moitas veces te viñan a encargar algo e che traían a foto de outro ceramista. Entón era como, pois vai ese ceramista, sabes, a encarga que, plan, non sei a que ves a mí, que somos totalmente opostos, non? Porque aí está
a riqueza, non? En de que seamos moitos, cada vez hai máis, pois temos que apoiarnos un entre outros, pero tamén cada un ten o seu estilo. Así a xente, se somos máis, tamén vai valorar máis o noso traballo. Pero o que non podes facer é vir a alguén a copiar o traballo de outra persona. Moito sentido non ten. Entonces, bueno, eu aí sí que intento, porque a veces sí que me dicían, bueno, vas ter que ceder a veces un pouco, non? Porque eu teño uns colores moi tonos terra, moi, vamos decir, máis naturales, non me gustan os colores fuertes, en plan amarillos, rojos, así, comigo non vai. Entón, sempre me dicían, pois seguramente che veña alguén, e igual quere pois, un set de tazas rosas, e vas ter que facer o set de tazas rosas. E eu empeñada en plan, porque un pouco terca son, entonces dixen, nin de broma, vou pasar por eso. Se teño o meu estilo, encontrarei o meu cliente ou a xente que de verdade lle guste o que eu fago. Non son Ikea, nin son nada así que teña que ter un 50.000 colores para o gusto de cada un. Sí que fas encargos personalizados, pero sempre mantente no teu estilo, porque senón tamén lle vale outro calquera, non? Ti tens que representar o que ti fas e defendelo. Entón, é moi importante que iso xa lle poñas desde o principio que ven, e despois, para saber un poquinho calcular o precio, a ver, o precio é moi difícil de calcular, pero tens que facer, non podes facer como un planning básico de o barro váleme tanto, ou a factura de luz tanto, non? Iso ten que ser como un básico, pero non pode ser o precio real. Xa, aí tens que non só é eso. A man de obra solémola vender moi barata e son cousas especiais, non é un encargo como, non sei dicirvos. Non vos quedes con eso. Non pequedes de intentar reducir costes, igual que do tempo, porque ao final sempre sae mal. Entón, o que podes facer un pouquiño, unha vez que xa coñecedes os esmaltes que facedes vos, e así, pois, bueno, evidentemente, pois, tenes que mirar, varía moito o barro, o precio, os esmaltes tamén, como fas, se o fas no torno, se o fas a man, tardas máis ou menos. Entón, máis ou menos aí, xa aí tenes que deixar claro ao cliente que é iso por onde pode tirar, non? Sempre a maioría non, pero, bueno, vai haber algún que vai intentar sempre intentar rebaixar e rebaixar e rebaixar. E despois, claro, vai querer o acabado de unha cousa co precio de outra. Entón, vos, firmes, non vos achiquedes, como me pasa a mí, tende as cousas claras e o precio é ese, ten que ser ese, porque senón non podemos vivir disto, como decía Giovanna, hai que pagar alquiler, hai que pagar un montón de cousas, se tens que pagar 2 alquileres, máis aínda, a luz está baratísima ahora mismo, entonces hai que sacar. E despois de que tes todo eso, sempre tens que enviar un presuposto, porque moitos veñen moi decididos, a veces nin preguntan precio, é isto, é así, pero ti envíalle presuposto. Envíalle presuposto, que cho revise e que cho acepte, porque en calquer momento podense botar atrás. Eu, a verdade, que estou contando como todo malo, non é todo malo, pero hai que saber o malo para saber lidiar con eses problemas. Entón, cando teñes o presuposto, se te aproban e todo, moitas o que queren tamén que leven como a súa firma. Entón, imagínate que empezas a traballar, non? Porque só te aprobou o presuposto. Empezas a traballar todo o máis rápido que podes, pois a súa firma e botanse atrás. E ti xa estás na primeira cocción que xa non hai volta atrás. E iso ca firma, que faz? Cómelo ti, lévalo para casa e tes unha vajilla na casa, pero non era esa a idea inicial. Entón, é difícil, pero pedir un adelanto. Hai que pedir como parte da factura ou do presuposto que teñades, por se en algún momento se botan atrás, que vos cubra algo. Porque tampouco podes estar traballando para nada, sabes? Traballar sin saber que vai pasar. Que é o que pasa cos primeiros sempre, pero aquí veño a contaros o malo, para que non vos pase. Non sei como... Creo que vou rapidísimo. Non sei que hora é. Sí, vou a toda leche. Polo menos. Vale. Estos son un pouco os primeiros procesos que fixen eu.
Na cerámica, a mí o que máis me preocupaba, como empezaba de cero, quería probar todos os barros que había e facer os meus esmaltes de cero. Entonces, claro, cando estás como para abrir, que che teñen que salir as cousas o máis rápido que podas, porque non podes estar moitos meses. Eu, mentre traballaba, estaba con todo tapado, todo de periódicos, e eu ali dentro traballando. A verdade que foi unha época bonita, nadie me diría. Pero tes esa presión, non? De estou probando tantas cousas novas que non sei tampouco como vai sair. O tema dos esmaltes tampouco é unha cousa moi fácil, estaba probando tamén o forno, a ver que cocións me iban mellor ou non. Entón, eu abarquei todo o que pude, non sei se fixen ben, pero así como tamén te faz como o teu estilo, tamén acabas adaptándote a certos barros que sí que a ti se che dan mellor, ou que che dan unhas tonalidades que a ti che gustan máis. Entón, este é un exemplo. Eses están recién esmaltados, por eso brillan un pouquiño. Ese esmalte gustábame moito. Entón, claro, ti faz unhas probiñas, non? Na proba a veces sale increíble, dis. Perfecto, a por este. Despois tens que probalo varias veces porque tens que controlar como dá a capa, se te pasas de capa, como pasa en ese esmalte, abre todo no forno, e non tes o tempo de facer tantas probiñas, sobre todo cando estás empezando, necesitas sacar algo xa. Entonces, bueno, vas aí tanteando un pouco, a veces sale ben, a veces sale mal. Este foi, en cambio, o meu primeiro encargo que me fixeron. Era un encargo pequeniño, eran 22 pezas, era para unha chica que fai velas, e tamén como, non sei se é exactamente unha vela, pero como algo aromático que derrites, non? Que era basicamente para iso. Non é exactamente incienso, pero sí algo así, como unha pastilla. Como en vez de botar o aroma, o aceite esencial directamente, está mezclado con unha cera ou algo así. E, bueno, aquí pequei un pouco do que vos dixen antes, porque me salía un pouco do meu estilo, pero máis ou menos era o que mantiño. Porque o problema que teño como traballo é que a mí me gustan as cores oscuras, os esmaltes oscuros, os barros oscuros, e que está destruindo todo eso, toda a xente quere todo blanquiño, todo claro. Entón, bueno, estaba xusto probando un esmalte blanco, e que fixen? Pois probalo directamente no encargo. Cousa que non se debería facer, pero se lime ben. A veces arriesgas, despois non dormes pola noite, pero cando pasa así, mas é o que vos digo, como era o primeiro, sabes, eu estaba con toda a ilusión do mundo, era como quero que me saia ben e quero facelo canto antes, non? Para que quede contenta, igual me salgan máis encargos. Tuve en sorte de que me saiu ben. Pasei un apuro grande, preocupándome constantemente de se iba a salir blanco ou non. Despois, cando vin, dixen, seguramente non me parece o blanco suficiente, pero o que hai? E despois, bueno, estes xa son como dos últimos encargos. O que me pasou con esta tienda, por exemplo, é que me pediu pouquiñas cousas, pero moi diferentes. Enda que eu xa levaba un ano torneando todos os días constantemente, porque para cada vez mellorar. Está ben porque me pedían máis ou menos cousas que eu xa tiña como en stock, non? Pero máis adaptadas ao que a ela lle gustaba. Pero o malo de eso é que como son poucas de unha cousa, poucas de outra, todo formas diferentes, ou fai formas novas, evidentemente no menos tempo posible que podas, aí igual te saturas un pouco. Porque tens que pensar moi ben por que necesitas facer antes. Se van levar asas, se van levar pitorros, eu eso teño que facelo antes, tens que ensamblar as pezas. Entonces, tens que estar no torno cambiando constantemente de forma, e de barro, e de forma, e de barro. E acabaste facendo un lío. Porque no torno normalmente o que faz é repetición, repetición, repetición hasta que che sae como ti queres. Se xa estás como no proceso de, vale, eran todo tazas, pois agora fago todo cilindros, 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 e de repente cambio, e ten que ser unha vela que teña unha medida de non sei que, era un pouco caos. Entón, o que fixo ela moi ben, que se ve un poquinho na foto, que tamén o que fago eu, foi darme unha lista de todo o que me pediu, máis ou menos dibuixado, se eran siluetas. Está aí como na esquiniña, coas medidas que quería en acabada, non? E todas as peciñas e a cantidad de cada unha. Entón, así está ben que te fagas unha lista e que ti vayas con máis calma e sepas que día che toca que, máis que barro. Porque senón
faste un lío e despois non chegas nunca, agobiaste, non durmes pola noite e volves ao día seguinte e volves a agobiar. Entón, as listas son moi importantes. Hai que ter un montón de libretiñas, pois aquí agora non estou facendo nada caso a lista, pero un montón de libretas, apuntar sempre todas as pezas, ainda que estés acostumbrada a facer unha, eu fixera como as tazas ao principio, e a verdad que xa non me acordaba ni que medida usar en fresco, nin nada, entonces eso xa é un fallo moi gordo. Cando fas, apuntas. Eu peso sempre as pellas de torno, así sei que, máis ou menos, sin ter que medir seguido, sempre che sale do mesmo tamaño. Entón, apuntas aí nunha libreta, pois, taza de tanto tamaño, unha pella de 250 gramos, tes un compás para medir, encolle tanto, con este barro queda así, en este barro queda de outra maneira. Despois teño outra libreta que son todos esmaltes, todos os esmaltes que saliron mal, e todos os esmaltes que están ben, en diferentes barros. Está ben porque este sola dis, mañá vou me acordar do que fixa, pero non é verdade. Pasa moito tempo, faz moitas cousas, despois xa non te acordas que canto medía nin nada. Entón, bueno, sede organizados. Hai que ser organizados porque é un caos. E o que tamén a veces sole pasar, bueno, a ver, sempre tuve axuda, xente que me promocionou, por así dicirlo, porque a mí se me dá moi mal. Entón, empezou a chegar máis xente a que eu non estaba preparada, porque eu, se teño que falar con 3 personas á vez, xa mal. Entón, imagínate, se me veñen como 3 encargos á vez, xa exploto. A xente moitas veces non envíache mensaxes ás 3 da mañá, ás 2 da mañá, un domingo ás 5 da tarde. Entón, a cabeza acaba un pouco por explotar. Entón, sede ordenados, tende todo preparado, tamén respetade os tempos de descanso, en que só teñas un domingo a semana, ese domingo é sagrado. Se alguén quere un encargo, mira, que espere a luns pola mañá, porque senón non dás. Se és unha persona sola, non dás a todo. Ainda que eu tamén teño moita axuda por tema de escaparates e todo eso, porque senón non dou. Bueno, foi moi rápida. Non acabei, se podo contar máis, o que pasa que as fotos quedeime corta. Eu empecé a poñer fotos e dixen, bueno, estou falando demasiado de min mesma, non vou poñer tantas fotos, e ao final, mira, saliu un pouco mal a xogada. Vale. Que máis podo falar un pouquiño? Vale, vamos falar un pouquiño ahora do que está pasando ahora en Coruña, non? Que están salindo como moitas noticias de a cerámica está de moda, esas cousas que a mí non me fan moita gracia, porque non te metes en isto solo por unha moda, pero bueno. Entón, hai moita xente en todos os gremios, absolutamente en todos os gremios, que se mosquea moito cando ve que hai moito auxe do que ti te estás dedicando. Para min está moi ben que cada vez seamos máis, a xente cada vez valorará máis o que facemos e nunca nos vamos pisar uns a outros. A mala competencia non está ben, temos que apoiarnos porque é moi difícil salir adiante, xa temos competencia de grandes empresas que é imposible alcanzar, que é o que máis a xente está habituado igual, se non pasa por estas escolas ou así. Entón, tirarnos uns a outros nunca acaba ben. Temos que apoiarnos, non ten que ser tampouco da mesma disciplina, foi pouco fixen como un mercadillo navideño, con, pois, Carla Alfaia, Julia Vilariño e Celtia Oaire, sabes, en plan, son modalidades diferentes, non? Pero están todas en artesanía, o sea, é algo que faz a man, entón, ainda, eso sempre te enriquece un pouquiño, non? Entón, fixámoslo no meu taller, trouxeron xente a min, que seguían elas, ao contrario, entón, non seades competitivos nese sentido. Apoiadevos sempre uns a outros, axudade a todo o que podades. Está ben que cada vez seamos máis, a ver se alguén empeza a valorar algo. Sempre hai xente maravillosa, pero sempre hai xente que nunca vai entender isto. Entonces, sede vos. Non arruinedes a nadie, todo o mundo pode dedicarse ao que queira. Se alguén ten ilusión de dedicarse, pois, por exemplo, a cerámica,
Bueno, se queredes acabo, Pois eso, se alguén se quere, no meu caso, non? Pois dedicar a cerámica, porque eu como tamén dou clases, así como de iniciación, así, non asustes a ninguén con non te dediques isto porque é moi difícil, ser autónomo moi duro. No fondo xa o sabes, e se vai querer facer, van a facer igual. Entonces non vas aquí tampouco a arruinarlle a idea a nadie. Igual que ti atuaches no teu tempo, hai máis xente que se quere dedicar a eso. E nunca vai facer como, nunca vai atacarte a ti. Ti tes o teu traballo, tes que seguir, non copiar, evidentemente, e todos nos axudamos, entonces nunca leva a nada bo, nin pa el, nin para ti mismo. Acabaste buscando igual problemas ou acabas un pouco amargado aí, un pouco solitario, que é algo malo. Entonces, ahora sí que non sei se dar por acabado, se contarvos algo máis, é que é moi cedo.